Ola de novo, que tal? Estamos de volta en tempo de entrevista. Xa lle lo anunciaba o remate das novas. Recibimos hoxe neste espazo o alcalde de Santiago, Martiño Noriega. Boa noite, benvido. Hola, boa noite, Inés, que tal? Por fin se desvelou a incógnita. Despois de ríos de tinta que correron con respecto ao papel que ia ter vostede o 25 de xullo, hoxe xa o aclarou todo, non? Eso parece, non? Xa rendimos contas e tampouco houve grandes sorpresas, non? No sentido de de que, bueno, explicitamos dende Compostela Verde, e no meu caso, personalmente, dende a Alcaldía, que íbamos a manter unha presencia nos actos eh, en todo que ben, todo o que ten que ver co ámbito civil e, e institucional, non? E que íbamos a absternos de participar no, no nos espazos relixiosos dos actos do, do 25, non? Uh -huh. Eu coido que tantos ríos de tinta eh, conlevaron que a xente xa agardara iso e no fondo, bueno, pues aí non hai moita novedade. Nos imos a exercer a representación institucional da cidade, imos a estar nos actos do 24, do 25, no pregón do 17, do 31, uh -huh. como non podía ser de outra maneira, eh, pero sobre todo imos a estar presentes pues, na praza pública, no, no lugar de, de recepción do oferente e logo no que ten que ver ca recepción da casa de todos e todas como é a casa do Concello. Dimos, pero o plural casi Bow. que sobra, non? Vou, ter razón. <laughs> ter razón porque Compostela a Verda como grupo municipal e non compartindo fondo de algunhas celebracións, nomeadamente a do 25, non vai a estar. Non? Oxe se me preguntaba pola mañán eh, que si iso non significaba unha solidaridade institucional uh -huh. e eu decía que, que non, porque no fondo que ten a representación da cidade do Concello e o Alcalde entendemos que, estando alcalde en primeira liña e representando o Concello como máxima autoridade nos actos civis, no que a recepción da praza e na recepción do Concello pois estamos á altura do que se agarda dende o punto de vista institucional, e co feito de que non estén os concelleros e concelleras do grupo municipal tamén, bueno, matizamos un pouco que a lectura do, do grupo respecto sobre todo aos actos do 25 e o que isto representan e o que isto representan do punto de vista civil, de, de distancia á cidade e tamén de distancia do, do propio día 25, non? Que no fondo non xa só polas manifestacións políticas, senón polo marco autonómico está reconhecido como Día Nacional de Galiza. Xa uh lle -huh. explicou vostede os voceiros da, da oposición, bueno, pois pues, todo isto que nos está a contarnos e sei foi a súa resposta, digo sobre todo porque o voceiro socialista Paco Reyes era bastante belixerante con todo este asunto, insistía hai uns días neste mesmo espazo en que vostede non ten poder de decisión neste tema, que é a corporación a que ten que, a que, ten que opinar. Bueno, hoxe eh, é verdade que a xuntanza foi cordial, os uh -huh. grupos agradeceron que houvera unha xuntanza xuntanza previa a rol da prensa para explicar cal era a posición do, do goberno municipal e eu creo que foi un claro, non? É dicir, un claro respeto incluso á posición de Paco Reyes, no sentido de que eh, é res, absolutamente responsable e eu respeto absolutamente que des, diferentes homes e mulleres da corporación decían participar do espazo religioso. Eles mesmos teñen unha representatividade como xente da corporación, como representantes eleitos de xente, veciños e veciñas da cidade que, que os votaron, pero que non pode aspirar Paco Reyes eh, a usurpar un pouco o que son as competencias de representación da alcaldía, da máxima autoridade da cidade, non? e en ese sentido, eu sei que as competencias de representación da alcaldía, pues, son do alcalde e do goberno municipal, non? Então, bueno, eu creo que quedou claro cal era a posición de eh, miña, eh, persoalmente e en conxunto de Compostela aberta, eh, quedou claro que íamos a estar a altura das circunstancias, no que ten que ver ca representación institucional ou o feito 25 coido que as posicións están xa moi claras no que ten que ver coa, coa presencia eh, do espazo civil institucional eh, na catedral, que foi un debate que xa foi tan diserido que apenas hai debate, incluso a propia posición do arcebispo e do deán respetando e entendendo que iso non iba a provocar un, un problema nas relacións entre a Igrexa uh -huh. e o Concello, axudaron e, polo tanto, hubo pouco debate. Eu creo que foi unha explicitación de posicións Ora, a posterior seguro que haberá debate, pero previamente non, non existiu. Dice a vostede que houve compresión non? por parte de Bispo, do arcebispo, do deanco, que vostede se reunía esta... Houve sintonía. Boa sintonía, non? Boa Parecía sintonía. o remate desas reunións que había, pois pues, iso, bo ambiente. Boa, son... boa sintonía, e non porque non agardara. É certo que foron, eh, bueno, eh, conversas positivas, non? Dende a diferencia, incluso, non? Incluso dende o debate intelectual, pero moi respetuosas, non? E, e eu, bueno, atopeime con a receptividade por parte do arcebispo e tamén do dean, que agradezo no sentido de que houve un respeto á posición institucional, enténdese dentro do marco incluso constitucional da confesionalidade e da laicidade das institucións, uh -huh. e ame se enténdese que hai boa vontade por parte do concello para que iso non interfira co que ser as relacións concello-igrexa, nas obras da catedral, na labor social que fan as entidades venciadas á á igrexa e e incluso, bueno, pues, ca ca comunicación que ten que existir entre entre igrexa e concello. Bueno, boa relación, de vostede entre Concello e Igrexa, non sei se se acabará esta boa sintonía cando falemos de outros temas, do IBI da Igrexa, por exemplo, de cobrar ya contribución. Bueno, pero o propio arcebispo recoñeceu que si era necesario, sobre todo eh, naqueles inmobles que non están adicados ao culto, eh, cobrar o, o IBI, ele entendía que había que sustar o so marco legal. Non? Eu creo que hai, hai algo que depurar, non? É certo que o marco legal non permite cobrar o IBI a, uh -huh. o que o patrimonio ben sellado oculto e é certo que hai, hai bueno, polo menos un triángulo das bermudas no que ten que ver co patrimonio da igrexa ben sellado outro tipo de, de utilidades. No? E aí será algo que, que teremos que clarexar. E bueno, y, y un pouco definir, hai queixas do mundo de hostelería por determinadas uh -huh. utilizacións que se fan de inmóviles venciados a igrexa para uso hosteleiro, que incluso aparecen en buscadores de internet como poden ser Booking, eh, inmóviles que se empregan para a vivenda habitual. Bueno, ese tipo de cuestión habrá que, que clarexalo e definilo. Pero, non, eu, son Pero opin... se empresa ou compresa? Bueno, eh, co, co, ritmo que levamos, é eh, que eu xa non sei onde está a presa ou non está a presa, porque levamos un mes e pico tan intensos de, de tanta carga de traballo que, que supoño que haberá, sí, haberá que afrontar, non? E farémolo. Eu estou convencido que as relacións van a ser boas, e incluso chegou ese momento. Bueno, pois pues, andaremos e veremos que, Belle, que se di. Eso. Digo este de que os ritmos parecen lentos, e a impresión que dá, polo menos dende a con determinados asuntos, porque tardar un mes en decidir sobre a organización do do Concello, pois, Parece tempo de abondo. Sí, bueno, hai outros concellos eh, eh cal é ese dito de mal de moitos. Si. Sí, Conxello de tontos, eu eh, sí. non quero dicir nada, pero Vale, vale, eh hai outros concellos que todavía non teñen desbloqueado, non, o tema da organización, das principais cidades galegas, estou pensando na situación de Xulio que está bloqueado en Coruña ou noutros concellos, non? É certo que non foi, bueno, non foi por vontade de de Compostela aberta, non? E é certo que eu entendo que todo o proceso que se deu, bueno, foi un proceso necesario para clarificar posicións, para facer a digestión dos resultados electorais, incluso o primeiro pleno que non sabíamos que íamos sin acordo, foi positivo. Eu escoitei estes días ao principal o voceiro do principal grupo de oposición, Agustín Hernández, uh -huh. que el mesmo recoñece que foi positivo. Eu, eu son dos que penso que, que pleno perdimos para logo gañar todos no sentido de que fixamos posiciones clarexamos que eran as posiciones de cada quen e testamos tamén a resposta a cidadán eu creo que a resposta a cidadán mayoritariamente penou a posición de dos, dos restos dos grupos da corporación e obrigolles a buscar o consenso como cesión das partes, non como unha posición de forza dunha parte, non? E ao final blindou o fundamental, temos organización eh, xa en marcha, temos reparto de recursos para o goberno, uh -huh. para gobernar e temos para a oposición, pero eh entendendo a proporcionalidade, como que non é o mesmo gobernar que facer a oposición, e, e un tema menos, non un tema menos resolto, cando no fondo o meu convencemento é que os veciños e veciñas de Santiago non están para esas cousas, e o que están é para que se solucionen os problemas da cidade e non para ver como se reparten os recursos. Dito isto, os recursos son necesarios para traballar, porque non se este último mes toda a nosa candidatura que temos os postos de traballo e as súas obrigas viase na situación de doblar a xornada laboral, de entrar a sete no Concello, xa ir ás tres, ir á biblioteca, ir á lavacolla, ir á universidade, ir ao estudio de arquitectura, era unha carga de traballo que, que era insoportable para as obrigas que temos, claro. Uh -huh que houve de escenificación en, en todo isto? Preguntaba yo nos últimos días aos voceiros da oposición, pregunto yo tamén a, a vostede, porque dá a impresión de que ese primeiro pleno no que o acordo realmente, pois que finalmente sacado de Estelóns, tampouco é tan diferente, non? No. pois dá a impresión de que lle conviña a todos un pouco ese desencontro do primeiro pleno a oposición para demostrar que vostede goberna en minoría e a vostedes para demostrar que, que pode haber pinza da outra parte, cousa que nunca vende, non? Bueno, creo que seguramente, ora que a foto fixa de todo o proceso, o mellor outros grupos terían operado de outra maneira, non? Porque é certo, como ti díes, que sobre o primeiro pleno e o segundo apenas hai diferencia na proposta. E, a veces, o que un se pregunta é por que o PSOE non, non votou a favor no primeiro pleno, incluso o BNG, non? Porque, ao final, que se hai beneficiado entre o primeiro e o segundo pleno foi o grupo municipal do Partido Popular. Justamente. Porque é certo que, en comparación co resto dos grupos da oposición, uh -huh. eh, non existía unha proporción, non? de recursos, tamén é certo que había unha aposta de Compostela aberta por primar a interlocución co, co PSOE e co BNG, que non se entendeu así, non? e ao final nos fomos dun primeiro pleno, un segundo pleno, no que todos nos quedamos na mesma posición, a gaso PP que gañou en proporcionalidade, e eu alegro-me, alegrome porque no fondo é certo que había un agravio comparativo, pero sí que existiu unha escenificación, sobre todo unha clarificación, non? e sobre todo determinadas posicións, como as que podía defender Paco Reyes respecto a que defendía a proporcionalidade de pura, sin diferenciar goberno de posición Eu, pola miña propia experiencia, sei que gobernar non é o mismo que estar na oposición. E as dúas cosas son necesarias. Estar na oposición para fiscalizar, pero gobernar ten moita máis carga de traballo. Non podes comparar en sentido proporcional. A xente non entende como non tendo carga de traballo real na oposición, tes que ter x adicacións, únicamente por unha cuestión numérica. Uh -huh. Bueno, existiu unha escenificación, é certo, pero foi necesaria para a transparencia. Nos nos permitiu sair daquelas xuntanzas nas que había un, un criterio de, de non escenificar a exposición, nos permitiu explicar como fora o proceso. E iso a xente entendeu e agradeceu e tamén obrigou o resto a, buscar unha posición de consenso. Pero xento o que non entende que se perda o tempo en nestes asuntos cando pues, a cidade hai moitos temas que, que solucionar. E tamén hai o temor de que se tardamos un mes en arranxar isto cando imos tardar en sacar adiante uns orzamentos, por exemplo. Bueno, eu agardo que non tanto. Pero, mira, ao final o importante é o resultado. Temos un pleno de organización no que conseguimos, no caso Compostela Aberta, ser leais co código ético e aforrarnos salarios eh, mantivemos unha coherencia respecto a outras corporacións no reparto goberno oposición e o que é máis importante conseguimos un aforro de millón e medio de euros aproximadamente uh -huh. en catro anos Bueno, foi un mes, pero mmm, con conlevou un aforro de millón e medio de euros para catro anos, que non é moi todo o orzamento de Santiago, pero é importante, e poden adicarse a outro tipo de, de cuestións ou necesidades, non? Entón, teria sido peor que tardáramos un mes e que ao final o custo fora maior, non houbera aforro, os salarios non foran racionalizados, ao final, determinadas pelexas hai que dalas, e eu creo que Compostela aberta chegou aquí para dar determinadas pelexas, e o resultado non é malo, eu estou satisfeito a pesar de que nos quitou tempo necesario para traballar noutras cousas, eso é verdade. Ese luns, o no que se celebrou ese pleno, tiña vostede fixada unha reunión coa DIF para falar da estación intermodal, finalmente non houbo esa xuntanza, e non sei se vostede xa sabos motivos que se queixaban estes últimos días de que non houbera explicacións. Eh, non chegamos a saber os motivos, pero sí que podo adiantar hoxe case en primicia que a semana que ven teremos unha xunta a Con a tamén. Sí. Porque dicía vostede que o mellor había que recurrir á ministra de Fomento que coñece ben Compostela, non? Bueno, eh, operamos como como marca un pouco as necesidades, entendíamos uh -huh. que é un tema importante, nos es que queremos ir a Madrid a reunirnos con a DIF, porque hai uns fondos comprometidos para a estación de ferrocarril de Santiago, e non queremos aumentar os fondos, nin reducílos, queremos ou entendemos que esos fondos teñen que dedicarse non só a parchear a situación da estación ou a, buscar unha solución na cuestión ferroviaria, sino a intentar avanzar na no cuestión da intermodal, e a intermodal non é só a, tren, a estación de tren, é dicir, é intentar buscar un espacio que nos comunica cos barrios do sur, que coordine o transporte urbano co transporte eh, metropolitano e que coordine tamén o tren de alta velocidade, cercanías. No? E, e iso, bueno, adiouse dentro do 2011 moito, perderon seus fondos, perderon o seu acordo das, das administracións, e nos agora sabendo que hai esos fondos, o que queremos non é renunciar aos fondos, é dicir, non nos vale, é dicir, o que queremos é decir, esos fondos teñen que servir para unha primeira fase de intermodal, non poden quedarse nuns fondos finalistas, non que parchemos a estación e Santiago como capital do país se quede sin unha intermodal que é necesaria para a súa estructura. Compostela Aberta só levaba eh, esa reivindicación de gran infraestructura na cidade a intermodal, o resto non, porque entendemos que non estamos momentos para as grandes obras, e entón, bueno, queremos facer defensa disso. Oxe, pois, eh, un rato antes de vir a esta entrevista, uh -huh recibimos comunicación de que quedaba desbloqueada a entrevista e teremos la vindera luz. Que expectativas ten vostede con respecto a esa reunión? Bueno, polo menos que se nos escoite e que se nos den as razóns para para facer o que se está facendo. Non consta nos que dende a xunta hai encargado un informe para para, bueno, valorar a, o, o, traslado da, da estación de, de autobuses, de onde está a estación de ferrocarril. Eh, que a DIF ten vocación de intentar eh, convertir esta actuación nunha primeira fase, pero eu, uh -huh. persoalmente e hoxe tiñamos xunta de portavoces, o falamos, e a gaso e voceiro do Partido Popular, o resto están de acordo, creemos que si, se que si a, eh, a DIF aplica o que o proxecto os 15 millóns na estación e a decenta estación, imos a perder a intermodal. É uh -huh. dicir, ou hai un compromiso que diga que isto é unha primeira fase, e que o que se vai a facer pode integrarse nun proxecto de intermodal, eh, se xa o, o proxecto de herreros ou se xa que a filosofía do proxecto de herreros, ou perderemos unha oportunidade, no que claro, falar de plan de movilidade en Santiago, xa interintermodal, falar de um, coordinar de transportes diferentes, ou conexións pe peonís en inter interintermodal, e andar vendendo motos, e uh -huh. tampouco estamos aquí para vender motos. Digo usted que o voceiro do, do PP discrepaba esta maña nesa reunión. Bueno, discrepaba por coherencia, porque el xestionou uh -huh. na última etapa da legislatura esos fondos, e e bueno, y pensa que que, eh, máis vales ou pues ter algo agarrado que non ter nada, pero claro, o que non nos dixemos é eh, que algo agarrado xa estaba no 2011, uh -huh. que estaban os fondos, que estaba o acordo de todas as administracións, que estaba o proxecto Herreros e que a, a incoherencia de Conde Roa perdeu a intermodal e uh -huh. que agora tampouco pedimos tanto, pedimos polo menos que se nos reciba. É certo que houve unanimidade respecto a que non era de recibo, que non se, non se nos recibira por parte da DIF, non? Uh -huh. e, e iso tamén axudou a desbloquear a situación. Eu digo eu porque Agustín Hernández Fontera... Escoitei, no, vino, vino. Veo un que era rato, crítico, non? Sí. Con iso de que se defendera o proxecto de Herreros que dicía que un goberno non está para defender a un proxecto dun de determinado profesional, dun de determinado arquitecto. Non, non, nos defendemos o proxecto de Herreros ou a filosofía do proxecto de Herreros, tampouco uh -huh. o proxecto, xenuinamente, non? pero un goberno está para non ser responsable como foi o último goberno do Partido Popular nesta cidade, non neste caso Agustín Hernández, pero el tamén se será responsable do que decidiu con Darro a este respecto. Porque, claro, había os fondos, había o acordo das administracións, había o proxecto de Herreros, e decidiuse que non valía, e volvimos a empezar. E para chegar a ese acordo, para chegar a ter a todas as administracións, os fondos, o proxecto, hubo que traballar moito, ou supoño que hubo que traballar moito, porque cando chegas a ese punto, hai moito traballo detrás. Uh -huh. Entón, eu creo que aí a responsabilidade foi do Partido Popular. E logo, claro, Agustín Hernández anuncia un investimento de 15 millóns, sin proxecto, 15 días antes das eleccións, co presidente da xunta, cun papeliño, con responsables do ministerio, eu creo que iso non é serio. Non? Eu, oxe, o que lle decíamos todos os, os voceiros do, do, dos grupos era que, que era necesario facer unha aposta pola intermodal ou canto menos este investimento que non quedar únicamente nun investimento finalista que queremos ter unha intermodal como teñen en Vigo como de banda ourense, como demandan outras cidades do, do país. Mm. ver o que pasa nesa xuntanza do LUNS outro asunto que depende do Ministerio de Fomento as obras do, do túnel de Conxo dicíanos o concelleiro Jorge Duarte que é sí. hai o compromiso de que as obras rematen antes de que acabe o ah, ano. Non sei se vostedes se creen moito estas, estes prazos. Eu teño as miñas dúbidas o meu escepticismo, pero entre outras cosas, porque son prazo de 12 meses e as obras comenzan con cinco meses de retraso, por moito que aceleren, é dicir, eu son un home, estudiei medicina, son bastante... Eh, bueno, eh, respeto bastante a cuestión numérica e non me dagas contas. É dicir, de cinco meses, prazo uh -huh. de doce por moito que aceleres, é certo que o que se lle dixo a Jorge Duarte por parte dos uh -huh. do responsables do, do ministerio era que non variaban a finalización dos prazos, pero a min gusta non xerar falsas expectativas nos veciños e veciñas non? E, e o me podese acortar agora o prazo, que non se xa doce meses aproveitar estes meses a avanzar pero eu vexo moi complicado que a final de ano uh -huh. eh, ese sexo prazo. Pois iso eu pregunto, porque o titular doxe eh, as obras remataran a finais de ano e os veciños, pois pues, o mellor, están máis contentos do que, do que deberan. Pode ser, pode ser, pero eso, eh, por non faltar a verdade, iso foi o que se lle dixo a Jorge Duarte. Uh -huh. É dicir, na xuntanza, na Coruña, corresponsable de Obras Públicas, foi o que se lle dixo. E, además, máis, ele insistiu moito, informou os veciños, informou as asociacións de veciños, pero bueno, eu que veño dunha experiencia institucional non me dan moitos números, non? É certo que o millor non tarda cinco meses máis dende final de ano, como sería lógico se levas cinco meses de retraso uh -huh. e se acortan prazos, pero e o galla, me equivoque, e ao final, a final de ano están rematados, é verdade, eu da, dareme cun canto nos dentes. O que é responsabilidade do Concello son as compensacións das que se falou pros veciños e comerciantes, teñen xa algo avanzado, respeto? Bueno, en, a nivel de programación cultural e de dinamización, uh -huh. eh, hai actuación xa non só nas festas do Apóstolo, como senón no concerto da Real Filarmonía, que en setembro vais a ir aos barrios e, e un dos barrios onde vai estar vai a ser o barrio de Conxo, era unha demanda do tecido comercial, oi, descentralizada de programación, saca de os barrios, que os veciños vexan que tamén somos barrios da, barrio da cidade, non? Eh, logo hai determinadas reivindicacións como pode ser unha finca cedida para a construcción do centro de saúde que estamos en conversas coa Consellería de Sanidade para ver se si durante a duración das obras pode ser un aparcadoiro provisional uh -huh. e xa se tocou ese tema estamos esperando a que se nos diga si se se poden pregar durante esos meses para, para aparcadoiro provisional. E, e logo hai outro tipo de medidas, como poden ser medidas de axuda indirecta, de exencións fiscais, que está estudiando a, a Consellera María Rozas, non? pero sí que hai vocación de, de ir polo menos artellando e se si non subsanando na totalidade, si compensando o que pasaron os comerciantes, os veciños e veciñas durante estes meses. Bueno, pues veremos finalmente como se plasman todas esas medidas para axudar aos veciños de Conxo. Remátase noso tempo, alcalde, como sempre, moitísimas grazas. Ay, foi un prazer, Inés. Pois ata aquí chegou o noso tempo para este preguntoiro. Xa saben, sigan informados a través das novas de correo televisión. Vémonos mañá. Grazas por estar en aí.